Nin sí, nin non. Dende a plataforma veciñal valoraron de xeito tibio a reunión mantida hai uns días coa xerencia do Consorcio Galego de Benestar, en a que tamén tomou parte o delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña, Ovidio Rodeiro. Aínda que non obtiveron unha resposta afirmativa á súa demanda de construir un centro de día na localidade, si conseguiron arrancar un compromiso de leválo a cabo se existe unha demanda de alo menos 150 persoas, cun grao de discapacidade de nivel 2 ou 3, avalado iso sí por un certificado médico. Nin negativa nin positiva, nin nos dixo un no, nin nos dixo un sí. Nos queríamos arrancar ese compromiso de o sí, incluso vir con un papel escrito, porque eu de palabra non creo nadie, en estes momentos non creo. Entonces, salín dali eu un poquinho decepcionada, porque eles moi amables, o sea, con moita amabilidade hacia nós, porque non, como se nos conocéramos de toda a vida, pero a nós eso non nos basta. A nós bastanos. Incluso nos ofreceu de poñernos o centro social que se vai abrir aquí, pois falaban de poñer tamén un fisioterapeuta, o sea, que buscaban todo o camiño que eso que non nos vale a nós, que eso que non é o que nós estamos pedindo. Prometeronos que iban a lixeirar un pouco ese papeleo, esas condicións de entrada, e se encontrábamos xente que se apuntara con un 2 ou un 3% de incapacidade, que pasara certa cantidad como para poñernos o centro de día, que o pondrían. Ahora temos que actuar cos outros concellos, como por exemplo da Pobra, que ten 11 personas solamente, porque eles tamén teñan ese contratempo non dese papeleo que non dan feito para que a xente poida entrar nos centros de día. Ante esta situación, a plataforma acordou continuar co peche no Salón de Plenos do Concello, unha protesta que manteñen dende hai unhas 3 semanas, a que se unirán novas accións nos próximos días. Decidimos de continuar, incluso ñes dixen que ñes iba a tocar o mellor pois na política deles, porque isto vai a ir para diante, e detrás de nós hai máis poboacións pois que están pensando igual que a nosa, que queren continuar a nosa loita, pero nos povos deles. O sea que isto tiña no que parar xa, porque nós vamos a continuar, porque a xente o pide de continuar, e van a ser movilizacións un pouco máis drásticas, aparte de parar esta noite xa ás 8:15, bueno, ás 20:15, o tráfico aquí en Rianxo, hasta as 9:45, o sea, media hora. Temos outras, o día 13 temos previsto outra vez manifestación. Non ofrece unha saída factible a curto prazo nin a medio prazo. Esa suposta chegar a 150 persoas para conseguir un centro de día, desde logo é unha tarefa difícil. Neste momento, casi, sumando os concellos de Arousa Norte, non chega a esa cantidade. Estamos falando dunhas cifras demasiado importantes para un concello do noso tamaño. Nos esgrimimos as cifras que se achegan a que habería posibilidade, nun prazo curto, medio, de que en Rianxo por si só tivese aproximadamente entre 35 e 40 persoas, que é o que están tendo noutros concellos para encher por si sós, por Rianxo só, un centro de día. De alguma maneira intentamos xustificar que esta é unha prestación que vai ir en aumento e, polo tanto, que daría as cifras de Rianxo, entendo, para xustificar que se planeara a construción dun edificio. O resto é chegar a unhas cifras prácticamente do triple do que estamos falando. Non é difícil no actuar marco.